principio? Pues igual, porque eu teño como unha espinita. Eu nunca quise participar na vida orgánica, nunca, sempre fui un reacio a participar, non? E a ocupar cargos de responsabilidade política, non? Eu teño sufrido nas miñas costas, ás veces, comentarios no sentido de que, que parecía que non me quería implicar, non? Por lo tanto, antes de rematar a miña carreira política, pues quero dar este paso, ¿no? Participar e comprometerme e intentar lograr algo que creo que agora non está sucedendo no partido, no noso partido, no meu partido, de toda a miña vida. Eu sou militante dende o ano 83, máis ou menos. Por tanto, xa levo tempo militando neste partido. Eu creo que este partido merece ser máis importante do que é neste momento nesta provincia. Contaba con ter, con verme aquí en primeira fila de novo en Ourense, cando parecía que xa me tiña retirado os cuartéis de, neste caso non de Inverno, sino de Valdeorras, ¿no? Pero a vida dá moitas voltas, e por lo tanto eu creo que eu teño unha teoría, e é que hai que estar en política mentre se teñan ganas e un se xa capaz de xenerar ideas e ilusión. Eu evidentemente teño ganas e teño ideas, e polo tanto esa é a razón pola que decidí entre a semana pasada e os días que van desta, pois dar este paso. Tamén é certo que dou este paso porque mo pediron moitos compañeiros, non? Bueno, pues finalmente decidí presentarme a estas primarias para ser o secretario xeral do Partido Socialista en Ourense.